vou-te meter ahora en directo. Xa está aquí, xa está con nosa Ortiga Ortiga, un segundiño que vou meter en directo. Pim, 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 pim. A ver, esperade. Pa dentro. Aí estamos. Ortiga Ortiga. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? A.K.A. Chicho. ¿Qué pasa? ¿Qué tal, tío? ¿Cómo estás? Pues nada, aquí una noche más, una noche menos. Fai frío. Sí, bueno, no te creas tampoco. Estamos guay, estamos guay. Que hai que abrigarse, que se non coi un Esto está sofrío. grabando ya. Esto Está grabando ya. está perfecto, estás en directo, tío. Ah, sí, está esa peña ahí. ¿Qué pasa? Temos aí Ortiga Ortiga, Pero no hay comentarios y movidas de esas. Es que es la primera vez que me meto en este Sí, rollo. eu teño os comentarios aquí, home, terías que abrir o stream por outro lado. Bueno, demasiado curro me parece. Bueno, pues tranquilo que che dixo eu que fala, Vale. non te preocupes. Podes facer o que che salga dos collóns, o sea, ti se queres beber ou incluso fumar aí o que sea, fúmalo. Bueno. O sea, está bien saberlo. Síntete libre. Claro, yo que no sabía hasta qué punto de informalidad se nos Nada, permite. freestyle. Home, mentres non te me poñes en pelotas, porque senón sí que me chapan o canal, pero... Vale. Bueno, pues eu... Vale. Claro, ti dalle. Xa vemos que Chicho é de Estrella, non é de Milove. Sí, as 1009 son moi fuertes, Eu para comer un bocata xa pido un bocata. Bueno, pois eu sempre empezo porque se presento invitado, moitos xa te conocen aquí, que xa están flipando, pero quen é Ortiga Ortiga? Bueno, pois eu son un chaval de Santiago, aquí do barrio das Fontiñas. Hostia. Que me mola, pois non sei, tocar a guitarra, quedar con o meu amigo Joao, os merenguitos, e entonces, pois nada, así nos meus ratos libres, que son casi todo o rato, a verdad, pois fago temitas e nada, e hai peña que os escoita e lle mola, e hai peña que non os escoita e non lle mola. Aí, boa presentación, de Fontiñas, tío. Sí, señor. Sí, un sitiazo, en verdad. Un sitiazo, tío, joder. Que tal estás levando a situación actual, tío? Ti que che afectas aí... Pois, a ver, a verdade que toque de queda jódeme a puta vida, tío, porque claro, eu pois normalmente estou aí como meu compi solía estar hasta as 11, hasta as 12, hasta 1 ou así. E claro, ahora, pois no, todo ese un par de horas de día que eu a verdade que ainda se aproveitaba guai, pero bueno, eu que sei, es la vida, hai que frustrarse. E nada. Se hecho cando nos poñan o toque de queda ás 8, xa verás. Hostia, querían o poñer ás 6. Estamos locos ou que? Bueno, xa ás 6 me bajo de la vida. Hostia, amigo, tío, aquí xa dices ti, amigo, déitate e durme, porque... Non, xa dices ti, amigo non es mi amigo, se hace eso. Claro. Hai que ir ao xeito, que senón... Entonces, queríamos tamén saber como se te ocorreu o de poñerte Ortiga, tío. Pois a verdade, porque eu que sei, a banda empezou aí xusto cando, bueno, antes tocaba en outro grupo que era Esteban e Manuel, entonces xusto desfixemos aí o rollo e, pois mira, eu o que quería era seguir tocando e tal e cual, porque a mí o que me mola é tocar e ganarme a vida deso. Entonces dixen, pois mira, tío, fue un puto nombre así ya, sabes, que teña que escoller, unha planta, tal, pois venga, Ortiga, tope galaico aí, a tope. Ortiga. E nada, aos 2 minutos xa tiña escollido e así xa só tiña que pensar en facer os temitas e tal. Pero, hostia, temas super originales, tío. A min, de feito, mira, eu conocinte na festa da Ascensión, de fai 2 anos,
Sí, Eh, e dixen eu, quen é este tipo, tío, e como mola tanto, tío. bueno, non sei, un puto loco aí. Hostia, tío, quen é este puto tipo e por que mola tanto, tío. E despois, bueno, a min ganáchedesme que agora vamos a falar por que Boyanca Costova, tío. Por que ese nombre estaba? Pois Boyaca Costova estaba aí un día vendo teledeporte pola noite e tal. É de alterofilia, non? Sí, é unha pava que levanta aí pesas tal. E eu que sei, con Cibrán, que bueno, Cibrán é dos meus mellores colegas e da peña que máis me río no mundo e tal, pois o pavo sempre tiñamos as bromas de, buah, algún día hai que poñerlle aí un nombre a un grupo, un nombre totalmente sin sentido, pero que sone de puta madre para un nombre de un grupo, sabes? Entonces estábamos entre Mertesacker, Boyanca Costova y unos rollos así terribles y al final la verdad que quedó Boyanca y joder, eu encantado da vida, verdad. Pois bueno, ti ali, o sea, actuaches ti solo, despois apareceu Cibrán. O sea, ali na... Sí, porque claro, como é meu amigo e tal, non tiña nada que facer esa tarde e dixenlle que, tío, pois se te apetece, pois ven e tocamos aí unha canción na Quintana, tal. E Hostia, nada, e veu e pasámoslo en grande, verdad? é que eu quedei flipado. Eu estaba co meu Cuba litro, tío, e dixo, e empeza a sonar, tío, a canción, e dixen, dios, tío, como puto mola, tío, que levas un puto rollazo, tío. Sí, pois Que eu que sei. as bases falas ti? Sí, todo o que é a música desde a primeira nota de batería hasta a última de baixo, pois Guau. en Ortiga fago eu e en Boyanca todo o que son pois o que digamos as bases, o beat e todo eso, tamén o fago eu e o meu compio que fai as letras e todo eso. Guau, tío. Pois sí, señor, estades aí compenetrados, el ojo a man, a man. Tíos. Sí, bueno, xa son moitos anos con el, a verdad. Home, se estás así, se levades xa moitos anos xa, entón xa ten que fluir. Eso ten que Sí, fluir. en Boyanca levamos 5 ou así, pero bueno, antes de eso tuvemos un par de grupos. Entón, pois desde que eu tuve 18 anos, máis ou menos, agora teño 26, así que van 8 anos que levo facendo música con el. Guau, tío, se che digo logo. Mm. É que tes un estudio ou falo na casa? Pois bueno, temos aí un local de ensayo en un punto a las afueras de Santiago que nunca jamás puede ser descubierto. Hostia. E nada, cando temos que currar así, facer temas e tal, solemos ir pa ali. E bueno, o mellor se temos pouco traballo e tal, facémolo na miña casa. Pero bueno, o normal é que nos xuntemos en un sitio no que podamos Estar todos. gritar moitísimo e facer o puto parvo sin que nadie mire e esas Pero movidas. eso é o que mola, tío. Se tes aí unha batcueva aí, sabes? En plan... Sí, na Boyancueva. La Boyancueva, tío. Aí, tío, un zulo antiterrorista aí, sabes? Totalmente. Sí, señor, pero eso mola, tío. Aparte, si vos levades tan ben, ese borrollismo. Eso vese tamén nas cancións, tío. Aparte que ti, as túas cancións son de borrollismo, tío. Son de... Veña, tío. O sea, eu que sei, ao final eu tamén a música vexo como unha forma de pasalo guai, de, pois non sei, olvidarte aí das tuas movidas e estar de puta madre un ratito e tal. Entón, pois, joder, tamén supoño que nos salen cousas así porque ao final nós o que queremos cando nos xuntamos é pasalo guai, sabes? Nin descubrir eu que sei, a fórmula da Coca-Cola, ni ser, sabes? Eu estou aí Xa, castigado e digo, buah, que putas risas dale, loco, tío. E é o que, no, o que nos guía a nós. tal cual, tío. Pero eso vese, tío, eso vese, pero a leguas, tío. É como foron logo cando empezaches ti a dar as primeiras tomas de contacto ca música. Pois nada, eu empecé a tocar a guitarra aí con 13 anos, que lles dixen ao meu pai, aos meus pais, guau, papas, quero aprender a tocar a guitarra, tal, e eles empezaron, bueno, pois vamos a buscar aí, e levaronme aí a un centro sociocultural que hai en Fontiñas, tal, que había un señor que era Joao, que a día de hoxe é
o meu guitarrista. Hostia. E claro, é guai porque claro, ele enseñoume a tocar e agora, pois, non sei, é o meu guitarrista e aí como, non sei, algo, o universo devolveunos eso, sabes? E joa, é super guai eso, verdad? Eu creo, vaya. Hostia, Entón, hostia, pues é unha historia bastante curiosa, non? O sí, sea, é guapa, a verdad, joder, a min pareceme guapísima, tío. E ademais eso, desde o principio nunca deixamos de estar en contacto, sempre lle dixen, buah, tío, toco en este sitio con esta banda ou en este outro con esta outra. E va, sempre me vou a ver e tal e cual, e a raíz da pandemia e tal, pois bueno, eu tamén teño ahora aí un rollo nunha man que pois non podo tocar sempre, entón pois Joao, que é un puto Guitar Hero, sabes? Pois mola porque está na banda e además xa non é só que sea un Guitar Hero, sino que un Human Hero, sabes? Entón, hostia, tío. todo que a nivel personal e vital, pois, joder, é a puta hostia. Entón, pois, Sempre contar con un profesional así, pois sempre... claro, sí, sí, e máis, si eso, joder, é que xa non só por o musical, sino porque a nivel personal é super guai estar xuntos, sabes? Claro, é que indo por riba, o sea, ti tes aínda a historia esa que leva detrás, tío. O sea, ao fin e ao cabo, sodes como unha pequena familia xa. Sí, No, joder, era, é que... eso, non era dos meus pais e bueno, con el toda a puta vida, sabes? Claro, tío. Pues, hostia, pues como mola, tío. Como mola un puto rollo, sí, señor. Sí, señor. Entonces, podes nos contar nos teus primeiros concertos así e tal, algunha anécdota que tu veches así en plan super curiosa para contar e diste, hostia, me cago en Dios lo que pasou aquí, tío. Tortilla e así, Sí. Non sei, anécdotas curiosas. Claro que o mellor claro, isto, bueno, ahora supoño que de adultos, sí, no, horario, adulto, todo adulto, ti conta, todo adulto. eu que sei, non sei, fiestas locas, sobre todo, un pouco moitas, pero, jovás, que sí, pois pasámoslo guai, e claro, anécdotas, bueno, pois que nos pare a policía en cada sitio que nos pode parar, e bueno, en fin. É que as anécdotas que teño de tocar son en liadas e tampouco de plan, bueno, buah, tengo que pagar una multa que me va a llegar en 4 meses, tal. Entonces eso cheira a que a iliada, No, todo super friendly y super Family no somos friendly. educados. Pero joder, bueno, eu que sei. Siguiente pregunta. Vamos a seguinte. Bueno, por certo, aí hai un que se chama Dani Costas que di que é o teu super fan e que se o podes pegarlle un saludo. A Dani Costas. Sí. Ostra, Dani Costas fixenlle un remix. Hostia. Sí. Pois sí. É super fan. Di, Choli, saluda porfa. Esa peña, jova. Esos fans que están siempre ahí incondicionalmente, joder. Ai. Que majo, sí, señor. Aquí pon un que se chama Eros. Dime, Chicho, teño os meus pais adorándote dende fai moito tempo e cando vos vin a ti e a Cibrán en Lugo este San Froilán, buah, soño cumprido. E descubríte grazas a un adestrador do meu clube que me dixo, escoita este que é tremendo. E buah, agradecereillo toda a vida. Hostia, pues gracias, tío, joder. No, está aquí a xente. No, é que o concerto de San Froilán ese, non sei se foi o primeiro ou o segundo, pero calquera dos dous foron a puta hostia, eu tamén o pasei guai. Entonces, pues, jova, vuelve con... Gustoume un gesto do final, sobre todo. Que eso sempre ben, tamén che direi. De feito, no San Froilán sempre se peta de peña fijo, tío, eso, non? Supoño, eu solo toquei en recintos COVID, entonces, pois... Amigo de Vigo. Claro, foi un San Froi COVID, entonces, pois tampouco... Amigo. Joder, que isto é unha putada como un puto templo, tío. Sí, pero bueno... Peor sería estar picando pedras ao aire, o que sei. Sí, tamén che direi que é verdade.
todo hai que dicirlo. Pegando tiro, feito. Sí, como non nada, que fai o noso querido Ortiga no seu tempo libre? A que dedicas al tempo libre? Pois como che dixen antes, sobre todo a facer musiquita e cando non estou facendo musiquita, pois seguramente este con algún amigo por aí O sea, facendo algunha actividade de algún tipo. Sí, o sea que eres unha persona bastante ociosa, por decirlo así. Guai. sí, bueno, a ver, realmente que estou sempre aí. Chicho? Chicho? Creo que perdemos a Chicho. Creo que... Co rollos as novas, entón... Ahora. Volveches, que se petou. Ah, Petouse. non sei Vale. onde se me cortou o rollo. Nada, que estaba explicando que bueno, que vas por aí cos teus colegas e tal. Ah, sí, porque eso, cando non estou facendo musiquita, digo, bueno, pois vou a chamar aí ao meu colega Xavi, ou ao meu colega Jesús, e nos tomamos unhas cañitas e pouco máis. Ai, Que bueno, a miña vida é bastante básica, verdad, bueno, o sea, bueno, está ben, joder, está ben, só que ahora a verdade é que estamos jodidos un pouco, non, nese aspecto. Sí, un pouco bastante, pero bueno, Que a isto resistencia, así, aí a tope. claro, joder. Que vamos a facer? Por que se che dou por meterlle así ese rollo cumbia ou así, nese estilo, as túas bases? Por cuá? Bueno, pois basicamente cando empezamos aí co grupo este que che decía antes de Esteban e Manuel, pois nada, a nós os dous molábanos aí o rollo das cumbias e tal, polas risas, porque eu que sei, era divertido de oír, sabes? Entón, pois non sei, dixemos, buah, faría mazo de gracia facer un grupo de cumbias, tal, que putos locos, e nada. E fixémolo e a verdade o que empezou sendo unha marcianada de dous fumaos aí a tope, pois acabou funcionando bastante e non sei, eu a verdade que a raíz tamén de facelo empecé pois a investigar todo ese tipo de ritmos e de cultura un pouco tamén musical de outras zonas, porque eu a verdade de sempre son, bueno, fun metalero e así. Hostia! Claro, a mí o que me gustaba de sempre era o metal e o rap, entonces, pois non sei, chegou un punto no que dixen, buah, tío, pero se hai un continente inteiro que ten música tamén, sabes? E joder, a verdade é que flipoume moito e agora se quero facer temas é que xa ni me planteo facer cousas que non sean así cumbias e tal, sabes? Joder. Perdona que che interrumpa, pero gracias, Dieguito, por esa suscripción de Prime. Dieguito gastou a peseta por verte, tío. Quen é Dieguito? Un tipo random. A verdade, sempre está aquí, tío. A verdade que Dieguito aí. Dieguito, eres o puto jefe. Ese Dieguito, loco. Ahora xa tes o cu de Sinchan ao lado do teu nombre. Non sei por que se me escoita isto baixo, pero Dieguito, quérote. Sabes quen é Cecilio G? Non? Sabes quen é? Sí, obviamente. Ceci tamén me sorprendeu porque unha canción tamén se decatou moito polo mambo, tío. A de Bacanito, tío. E dixen eu, hostia, tío, sabes, en plan, joder, pois ao fin e ao cabo parece que o ritmo latino está invadindo aí o rollo trap e todo, tío. Claro, ahora acordoume que dixeches, tío, da cumbia mezclable tal, e dixo, hostia, tío, e veu-me ora o puto Ceci, tío, aí á cabeza. Sí, a mí, bueno, de feito é da peña que fai música ahora mismo, sino como que máis me mola, mi top 3 seguramente este Cecilio G, sin dúda. Quen é o teu top 1? Pois seguramente Cecilio G. E o top 2 sería Batllal. Hostia, tío. Eu quero... Estou me enamorando de ti, tío. Joder, pois moitas gracias, tío. E nada, e o top 3, pois non sei quen sería. Non sei. Tendría que pensalo.
Pero os dous primeiros Cecilio G e É Badial. que estou moi de acordo contigo. De feito, eu Badial vina no Dream Beach en Villaricos, en Andalucía. Tío, é a puta jefa, tío. É a Sí, sí. putísima ama. Lo puto más. Para mí, locura. La reina Midas. Tío, xusto, todo o que toca é ouro, tío. Sí, sí, sí. Solo hits. Xusto, solo hits, tío. É que a puta jefa en riba do escenario come Sí, os a todos, tío. Comes a todos, tío. Uf, a mí flipou moitísimo. Flipoume. Sí, Quedoume pena non vela no Son do Camiño. Eu vin aí. Ti tamén estuveches, son? Sí, eu estuve ali tamén. Pero eu creo que non foi ese día. De feito. De feito creo que tocou o mesmo día que a min. O mesmo día. Por eso eu creo que non foi ese día. Foi o día dos Black Eyed Peas? No. A ver. Eso os Black Eyed Peas creo que foron o venres e eu fui o sábado. Foi o día dos Black Eyed Peas. De feito non iba nin ir porque me regalaron a entrada así de última. Tamén a verdade pareceme divertido, Eu aí pasei no Sí, parece moi... Jova, tamén a Santiago facíalle falta, Non sei se lle facía falta, pero eu pasei no un festival así facíalle falta. O sea, pode ser. Aparte, joder, xa que teñen un esplanadón aí. Hostia, tío, esa era por Leiras en Galicia, tío. Eu dixen, joder, mira que hai Leiras en Galicia non fan un festival da hostia, tío. Pois mira a Luz Casal que ben lleva aí. Mira a luz. Na leira de millo. A la primera, Aí, é pioneira. Sí, sí. Como che ven a ti inspiración para facer esas letras, tío? Pois non sei. Vanme pasando movidas aí na vida e digo, pues vía. E pouco máis, sí. Sí, señor. O sea, de feito, creo que é algo que me costa un montón facer letras. Sempre lle digo aí aos meus compañeros de gremio, oye, mira, me ayudes a hacer unha letra, amigo mío. E nada, e pouco a pouco vou aprendendo. Aparte teño amigos raperos que me dicen, oye, sí, amigos del rap de toda a vida. Entón, pois, nada, enséñanme aí os seus truquis de raperos e eu xa despois fago un desastre. O sea, que a ti gustache máis tamén a parte de meter a base, eso, non? Sí, a ver, de feito, eso, Esteban e Manuel, que é así tamén o primeiro grupo no que fun voz cantante de verdade e tal. Tamén fun voz cantante porque, eu que sei, tiña que ser alguén, sabes? E ao final, pois, non sei, acabo tendo aí... A ver, eu paso super guai cantando e tal, pero eu sempre, das bandas que tuve, pois sempre fun o guitarrista, o baixista ou tal, e sempre estuve, pois eso, máis do lado de pensar os arreglos musicales e tal, e esas movidas, máis que, pois eso, facer letras e pensar aí na parte pop da canción, sabes? E bueno, ahora estou aprendendo e, joder, paso guai, a peña molalle, algunha, pero a suficiente como para que a mí, pois, me entre o flujo de pasta suficiente como para seguir vivo, entonces, pois... Grande, tío. A tope. Grande, tío. Pois eu desde aquí anímote a tope, tío. Que sigas, por favor, durante moitos anos. Sí, os que me deixedes. Tío, porque no. Tens que seguir animando a este fulano, Peña, que estou vendo os comentarios e se me pitan os oídos é que me está desapoyando. Aí están todos aí. De feito, dime Dani Costas, dime. Sí. Gabri, te pareces mucho a Javi Paredes de Chavales. No, sabes a quen te pareces? O que facía de Sito Miñanco en Fariña. Buah, tío, sí. Eu non lle vexo puto parecido e non é a primeira vez que mo din, tío. Pois sí que te parece, a Javi Rey. Non sei se é Javi Rey, sí, pero... E dixo eu. A ese pavito. Bueno, pois mañá chega a planeadora. Tamén quería preguntarche pola canción de Diego Tristán.
E sí. si crees que lle chegou aos seus oídos? A ver, nós intentámoslo por todos os medios. O Dios, sea, tío. movimos cielo, mar y tierra para que eso saliera adiante. E, o sea, de que el soupera que, tío, aquí hai unha peña que son, eu que sei, fans teus e che fixeron unha canción aí e tal. E nós intentamos contactar con el e parece ser que unha persona conseguiu o seu WhatsApp e lle mandou un WhatsApp, pero nunca obtuvimos respuesta, sabes? Joder, tío. Eu pensando que ibas... Oh, tío. Pero bueno, intentado está. Entonces, como lo que cuentas la intención, xa está. Buah, tío. Pois eu pensaba que me ibas a dicir que... Bueno, aos seus oídos tuvo que chegar. A Supoño. collóns. A collóns. Home, tío, marca, joder. E se Joder. sabe marca, eu supoño que Tristán lerá o marca. No, ten pinta de marca. Bueno, perdonadme, chat, vou soltar unha salvajada. Sabes onde yo tienes que mandar? A donde? A Fuente. Que é a fuente? A Fuente é un club con moitas luces da Coruña. Ostras, pois non sei se lle gustaría a Diego Tristán la fuente. Pero bueno, eu o que lle mandei foi un WhatsApp e entonces o rollo xa é o seu puto rollo. A mí que non me rayen, que eu xa intentei por todos os medios. Pero bueno, a mí de feito, cando escoitei por primeira vez, de feito escoitei aí o día da ascensión, cando entrou Cibrán aí todo loco e dixen, non pode ser, explotou unha puta cabeza, vínme super arriba e dixen eu, joder, tío, esperemos en un futuro, dixen, joder, ojalá chegue esta canción aos oídos de Diego Tristán. E dixen, esta semana, cando confirmei contigo e todo, dixen, buah, teño que preguntarlle si sabe se chegou aos seus oídos. Pero bueno, o tipo a saber o que, non sei, o tipo o mellor non é moi enrollado tampouco, dixo, Non sei. Nos o chiste xa está feito, entón sí, o sea. a vivir. Como levas o ser unha figura pública, non se che para moito pola calle ou tal, No. é como levas o ser as redes sociais e todo eso, como levas, tío? Bueno, como podo. Eu que sei. O sea, quero decir, eu son un puto nadie, sabes? O sea, quero decir, a miña vida é totalmente igual que sempre, sabes? Estou aquí en casa e tal, vou ao súper, no súper tampouco me piden fotos ni nada así, entón, de puta madre, sabes? Bueno, pois genial, pero non tes nin, sabes, en plan, tú ves un momento no que te sentiras incómodo ou tal. Home, hai veces que me teñen pedido fotos e así, pero bueno, tamén, joba, obviamente, peña desagradable hai en todos os lados, pero bueno, tamén, eu que sei, a peña que supoño que me van a pedir unha foto e tal, supoño que o fai desde a bondade, desde, Claro. digamos, de certa admiración ou chámalle o que sea, entón, pois, tamén sentirme ofendido por esas movidas pareceme soberbio e tal, pero obviamente, joder, pois hai peña que son uns putos chapas e tal igual, pero bueno, tampouco teño tido aí episodios que eu diga, Dios, es que soy tan famoso, neno, que ya no puedo con esto, ¿sabes? No, eso no me pasó una puta vida, ni no me va a pasar, ¿sabes? No, a ver, non digas nunca, non digas nunca que ao mellor non esculpas para arriba. No. Que Pero bueno, de puta madre e tal, pero o sea, pero bueno, tamén o teu traballo ben ligado desa movida. Vai da man. sí, O sea que eu o que sei é que de momento non me pasa eso como para rayarme por eso, ¿sabes? pero ti crees que se chegaría a molestar moito se che estuveran... Hombre, no, joder, eu mientras a peña teña Que se non estou de acordo. uns precentiles básicos de educación, pois joder, eu son un hombre mundano e falo con quen teña que falar. No, aparte ti ves, joder, en plan de que, tío, tal, non sei que. E eu digo, hombre, que tal, como te chamas, tal. Sí, joder, aparte ves super natural, super humilde, tío, eso mola, tío. Bueno, muchas gracias, joder. Eso mola, tío.
E non que deixes de facer música, hostia. De momento non teño pensado. E quero, bueno, quero saber que escoita Ortiga no seu tempo libre. Pois a ver, vou a facer aquí un repaso por YouTube. Aí. Pois mira, o último que busquei foi bueno, isto bueno, é que busquei huskies hablando eu que sei, cousas así pero últimamente un dos meus putos referentes aí a tope é MC Pikachu, tío. MC Pikachu, que hostia MC Pikachu? Buah, ese un pavo brasileño que é Jesucristo, que fai aí ese rollo de fan fabelero aí que... MC Pikachu non hai, porque hai MC Keviño, Sí, MC toda esa escena aí tal. de funk de brasileño, sí. Pues a mí MC Pikachu é Dios de la tierra. E creo que é así o que máis escoitei últimamente, MC Pikachu. Ainda últimamente escoitei aí os franceses esos que son PNL, que son famosísimos, eu non os conocía. Ni idea. Pois son bastante famosos. Buah. E eu que sei, as movidas novas que sacou Malandrómeda, que están guapísimas. Ainda non escoitei tampouco. Pois moi mal, tío. Fatal. E Moja de Tiger, que é un pavo de Negreira. Un puto de Negreira. Sí, Moja. Hostia. Sí, cuidado, Pero que fai? O que quere. Ese é o mellor, ese é a puta hostia. Sí. Que sale dos collóns. Sí, é un puto bestia. Moja de Tiger. Morocco Lover. Moja de Tiger. Por certo, Almudena, moitísimas gracias polo Prime. Moitísimas gracias, pero ti sabes que te quero moitísimo, tío. O sea que aí, bueno, aí están aí a tope con que pon, a mí non sei que Espera, vou poñer o rollo este cargado. Vale, pon. Por certo, Almudena, moitísimas gracias. A mí costoume un huevo vincular o Prime, tío. Joder, non sei por que me soa tan baixo as notificacións agora. Por eso saltame aí a notificación e non podo. Pero moitísimas gracias polo Prime algo. Tes unhas voltas pajas. O sea que podes escoitar o que calquera cousinha, tío. Pero, o sea, de metal, tío. O sea, sigue escoitando metal. Pois así, rollos novos e tal, no, porque a verdad no... Como tampouco estou moi metido e interesado neses rollos, pois os grupos así que salen novos, pois ni puta idea, verdad? Pero bueno, todo o rollo aí de Metallica, Tool, Megadeth e pois esas movidas, para min é el ABC, sabes? Entón, pois, eu que sei. E cales son as túas referencias no mundo do rap? Do rap, home, pois eu ao principio con Violadores del Verso e así, pois cagaba masilla, sabes? Eu decía, guau, es que el KCO es un filósofo de la hostia y joder, pues flipaba tanto que hostia, pues todas las canciones de Violadores del Verso son así de pe a pa y guau, punchin pa, y no sé, despois joder, pues un pouco de todo de aí, pero así como peña que diga eu, buah, que puta animalada, pues os Violadores, cando eran violadores, pues hostia, cuidado, No, que hice hoyo, Su puta sí, madre. bueno, sí, por mí, lo puto más. Claro, que ahora di cosas aí extrañas de voces e tal, pues tú, jova, que si se te foi un pouco da olla, tal. Pero bueno, cuando teñes mi edad es que eres el puto amo, tío. E tes algún máis, algún así referente así a Uruguai? Home, pois os dios que te crío, pois Malandrómeda e tal, pois porque eso xa, joder, despois vale, sí, estas movidas me molan, pero bueno, de eso quen hai a peña aquí que é así, sabes? E joder, pois aquí temos a suerte de que temos uns putos raperazos de la hostia e hostia, eu tampouco podría decir, no escuché eso en mi vida ni me gusta nada, sabes? Entón,
joder, creo que hai que decirlo, sabes? Que, hostia, son dous proyectazos que flipas e eu a verdade que os consumín enfermizamente, a verdade. A tope. A tope. Agora vamos a meteros un pouco máis, sí, na vida de Chicho, tío. E ti eres festeiro? Non te creas, No, tío. no. O sea, eu a festa leva por dentro e así, sabes? Pero non che mola salir de festa, tío, en Sí, plan... que me mola e tal, pero bueno, tampouco perdo a cabeza por eso. E dixo, porque eu gustaríame saber, tío, porque eu sempre foi algo que cando te vinha tal, dixen eu, buah, como molaría salir de festa con este tipo, tío. Pois non te creas, No, tío. Eu estou así en un sitio. Eres o típico que está na esquina, Sí, así, campeando. 4 horas e xa está. O sea, non sei. Faime gracia porque, claro, a peña escoita a música que fago e así, digo, buah, tío, el chaval debe ser aí, eu Joder, que tío, sei, sí, pois sí, unha pois... puta fiesta portátil. E eu, a verdade, además, como son aí un porrete e tal, pois estou sempre calado, tal, o meu puto rollo, non... O sea, sí, Non son para nada el alma de la fiesta, tampouco, sabes? Eu o, estou pensando nas minhas movidas e dicindo, guau, sí, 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 e xa está, sabes? Non son moi fiestero. pois eu dixo, buah, tío, Que despois digo, joder, hoxe se vai de fiesta, pois intensamente, sabes? pero vas a full, Sí, vas a full. pero tampouco que tampouco me importa non ir a full nunca ni non salir nunca. Que ti eres máis de tomar uns cacharros ou eres máis de tomar cerveza? Bueno, eu vou calibrando cas birras tal Eh, e despois xa ao mellor un pasete e así, pero bueno, sin máis. sempre con moderación, xente? A mí non me joder, Que... Non perder la cabeza, Non mis me... gentes. Aí. Que é o que máis botas de menos das restriccións que nos pasaron, que é o que máis botas de menos antes da pandemia, o sea, De antes da pandemia, sí, que é eso que máis botas de menos, tío, que non podes facer agora, claro. joder, pois a libertad, obviamente. Eu que sei. É que claro, ahora ir a, eu que sei, a Coruña, tío, como É delito, chaval, é aí, delito. e joder, moitas veces, claro, ao principio, xa estes anos así máis de tocar e tal, joder, pois cada puto fin de semana estás en un sitio aí de España no que non estuveches nunca e a mí a verdade é o que me mola decir, hostia, tío, pues mira, en este pueblo de la Asturias septentrional aún non había estado, sabes? E eso por min a salsa da vida un pouco, pero agora sin eso, pues todo unha puta mierda. Eu sobre todo eso, poder estar un día aquí e outro allá, sabes? Xa. Eu, eu, Eso, eu estou como a ti, sobre todo eu tamén son unha persona que, a pesar de que son bastante caseiro de estar na casa tamén tirado e tal. ai, espera, perdona que te interrumpa. Dime. Aquí pon o puto rollo meu. Tu micrófono Non lle parece fagas puto caso. escoítase guai, non? Sí, non lle fagas puto caso. Eso tamén me pon a mi peso, non lle fagas puto caso. Vale. Tamén me está dicindo Dani Costas, que opinas de Nuno? Chapa, que chapa del Costa. Está preguntando, que opinas de Nuno Pico? Hostia, el máximo referente de la Nueva Galicia, tío. Ese pavo, además, bueno, vamos a sacar ahí un disquito a Oh, media seguramente. oh. A lo mejor, no está ni hecho aún, pero a lo mejor sí que sacamos un disco en algún momento xuntos. E joder, eu, pois para mí é un puto referente, un dos mellores letristas deste país e joder, que eu aprendín a hostia con el facendo pois todos estes rollos e bueno, este ano que pasei moito tempo con el porque é o meu road manager aí, entonces ven comigo a todos os bolos e tal e joder, pois levei unha lección tras outra e Nuno, tío, me cago en 10, mil gracias, tío, porque, joder, referente, chaval, y si además va a salir un puto disco que es de Grande Amore, titulado Grande Amore, que va a ser lo puto más de 2021, o sea,
esta peña que está en este twist ahora mismo Aí. e non escoite o puto disco de Grande Amore, non merece os meus respetos en absoluto, nunca máis, vale? Aí o tedes. Aí o Vale. puto Grande tedes. Amore, recuerda ese nombre, me cago en Grande Diodas. amore, olha, para non acordarse. Ese nombre. Grande amore. Entonces, pues nada, eso. Pois agora dicirche que vamos a Uno pico. Nuno Pico aí. A quedarse con Nuno Pico tamén, hola, Cristian, que tal? Vamos agora co tema das preguntas. Aquí fixaronme unhas preguntiñas que, bueno, unhas xa respondeches o de onde ven o de Ortiga, pero despois aquí agora diche pregúntache Fran, ves o teu futuro máis en solitario ou en grupo ou facendo colaboracións nun futuro? É que ao fin e ao cabo Donde me lleve la vida. Tienes... Me ponho aquí, é onde che levo o aire. De onde me levo o puto aire. Aí. Eu que sei, eu pasando, o sea, facendo música eu solo paso de puta madre, pero eso, despois, se me xunto con Nuno, pois aprendo cousas guais e paso de puta madre, entón, pois eso tamén me mola. E joder, pois a verdade que hai bastante tempo que non teño unha banda e tamén me molaría ter unha banda así de moita peña, pero ao mesmo tempo digo, pois non a teño, pois, porque ahora mesmo non a teño que ter e a vivir e eu que sei. Entón, pois, hoxe fago un tema solo, mañá digo, non sei que, vente a mi casa, hacemos unha canción, tal, o dos, e así es la vida, por mí, un pouco, verdad? Así me gusta, tío. Eu creo que tamén é un... A vida é así, tío. Déxate levar. No, e a miña aseguro que é literalmente así. Aquí pregunta Ana, ojo a pregunta, cal é o teu color favorito e cal é a tua comida favorita? Comida favorita prácticamente toda. Son de Bodente. Estoy gordito, es verdad. Bueno, carallo, bueno. Y bueno, estoy gordito. Bueno. Y gústame estar gordito, porque parece me peña máis feliz tamén. Aí denota felicidade, sabes? Bueno, que sei, movidas miñas. E despois, o meu color preferido, non? Sí. Pois non teño ningún, a verdad. Todos me parecen bellos e necesarios. Pensaba que iba a soltar o negro o algo así, ¿sabes? En plan, no, negro como la oscuridad que... No, como la oscuridad que inunda mi corazón. Correcto, algo así, ¿sabes? Una... Un día más rosa, un día más... Bueno, ahí David, ¿verde o marrón? Verde o marrón. LOL. Qué gracioso. Qué gracioso o David, jaja. De feito, el criouse, o David este criouse en Vite. O sea que... No sabes tú ni nada. Non sabes tú ni nada. Aí estamos dicindo, non sei se sabes que é Mosto Papi, que é un youtuber que bueno, Sí. Vale, pois tamén pedindo a peña que che faga preguntas rollo Mosto Papi. No. Pero tampouco creo que nos vamos a vir tan arriba, pero vamos a facer preguntas. Ahora é o momento, chat, de que lle podedes preguntar o que vos sale dos collóns, vale? Así que dadelle caña mentras eu lle vou preguntando movidas aquí nas que teño eu, sabedes? Un pouco máis cabronas. Vamos a ver, tes 26 anos, eres... Yo parece 24 por lo menos. Bueno, eres da generación... Ti vía o Xabarín Club? Sí, vale. Algo te he visto de eso. Vale. Vamos a empezar por algo fácil así. ¿Viste Son Goku? Sí. ¿Arale? Algo. ¿Arale? ¿Arale? Que eso no. Vale, pues vamos a omitir esta pregunta. Pues vamos a empezar por outra, vale. Galloso ou Piñeiro? Next, vale. Unha pelea a hostia limpia entre Galloso e Piñeiro, quen crees que ganaría? Eso non se va a dar nunca, sabes? Bueno, pero, tío, un hipotético caso. Eu intervendría
para que eso nunca pasara, ¿sabes? En plan, que Hostia. diría a Galloso o a Super Piñero, en plan, déjalo, hombre, que no es para tanto, tal. O sea, eres típico que está na festa e di, ei, chavales, veño, non vos pelearon. Claro, yo digo, Tío. no, no mola, tío. O va, Aquí, vaya rayados. veño, hai de dormir un pouco. Aquí a Almudena dice, pulpo ou churrasco? Pulpo. Se che tocase o euro millones, que sería o primeiro que farías? Uh, O primeiro, pero primeiro, primeirísimo. Primeiro que farías? Pois chamar a todos os meus colegas e dicir, bueno, chavales, reservar aí a tarde de hoxe que vamos a ir a un sitio a comer marisco hasta que vomitemos. Aí, hasta cagar por nós. Sí, eso. Eh, pouco... a tortilla con cebola ou sen cebola? Con cebolla sempre. Hostia, tin cebola. Pouco feita ou como unha pedra? Mm, en el punto, joder. Claro. No punti... Que non pringue moito. Claro. Que este rica e yugoso, pero sin ser... Eu que sei. Tua nai Sin era... de tortilla. Tua nai era máis darche cascova ou que darche ca zapatilla? A man aberta aí, hostia. Manuel, timba. Pasa, hostia. No, vamos, por favor. De feito, as hostias que máis doen son as que non se dan. Sí, de esto que te decían, haz lo que quieras. El dios. Y tú, liada, chaval. Liada, pero de collóns. Esa pregunta non entendí. Como ves o de botarlle piña á pizza? Terriblemente fatal. Pero bueno, hai de decir que son un tradicional de la gastronomía. Ah, vale, eres tradicional logo. Sí. Me considero más de eso. A ti o innovar non che vai? Sí, gústame y tal y cual, pero... Eu teño que dicir que son... A min gustame moito a piña na pizza. Buah. Xa sei a quen non invitar cando me toque o millóns. Pero ao churrasco podesme invitar, Bueno, con piña, churrasco con piña. Eso sí que non, O Bueno, churrasco... os codicios brasileiros son con piña. Sí, pero para min eso sí que é un sacrilegio. Bueno, a mí non me gusta, pero lo respeto. Madialevo diche, Praza Roxa ou Praza do Obradoiro? Pois según... Como se preste, depende por onde vayas. Según si quieres aí un pouco máis de asfalto e de jungla de asfalto, ou pedra, sentirte aí tope galaico e de tus raíces e esas movidas. Hostia, nunca pensei que escoita. Oye, va a definir. Hostia, pareceme increíble o que acabas de decir. Sí, señor, tío. Pouco, Dani Costas diche Vigo ou Coruña? Depende para qué. Que te parece máis bonito? Por bonito. Jova. É que estas movidas non as... No. Venga, next. Boa xente que sabes que eu son pro Coruña. E despois a peña da outra cidade non me ven ao concierto. Esa é verdade. Inteligente por a túa parte. La mano de matar dice a enima ou lateralus? Cuidadito, A enima, creo, chavales. A enima. Cuando era máis punky, un poquito máis punky. Apolo ou Liberty, Dieguito, dice? Pois Apolo, porque a Liberty non fun nunca. Buah, no. No. Hostia. O sea, eu que sei. Eu andaba por aí adiante. De perro. Aí, faz ben. De feito son máis... As aventuras. Así me gusta. Máis estar no campillo, esas cousas. Xvideos ou Pornhub? Bueno, chavales, estas preguntas... Jova, hai que deixar un pouco de misterio, hombre. Dime.
Dime, por favor, que eres de X vídeos, non me jodas, Nunca se sabrá, nunca se Vale, sabrá. vamos a deixar incógnita, pero sei que ten cara de X vídeos, Un pouco na mente. Eu sempre dixen, porque Verais do Val dixo que ele era de X vídeos, porque X vídeos representaba o proletariado. Estou de acordo, porque Pornhub é máis premium. Eu solo me fai falta pensar. Ai, Dios, que imaginación, este tipo é un puto genio, tío. Milladoiro ou Berta Miráns? Que preguntas é estas, tío? Milladoiro. Milladoiro? Sí, porque vive un pouco legalloado en Milladoiro. Ah, vale. Pues tienes una explicación, tío. No. Xvideos a tope de aí. Nike ou Adidas? Home, tío. Un pouco máis de emoción, ou que? Non tanta como o de Xvideos, pero tampouco. Isto é así. Tin. Ron ou Ginebra? Ron. Hostia, eres de ron, das cara de Ginebra. Pois no. De Ginebra non teño, no. No, hostia. Non probei nunca, además. Bueno, sí que probei, pero Morro, hostia, espera, que se me foi. Morro Colover ou puto Remanian? Pudo Romanian. A tope, non? Sí. Joder, tío, vaya pregunta. Área central ou Cancelas? Claro, que área central se la cargaron. Claro. Para facer algunhas movidas, cuidado, Pero bueno, por desgracia, las dos. As dúas, vale. Monster ou... No, las dos no, por desgracia, las dos. Monster ou Red Bull? Nada de eso. Nada. Café con leche. Eu son como a ti. Sabes o que son as Sanpedras? No. Ai, pero digo eu, porque dixo aquí Natalia, sí. Sei que son as ortigas como lle chaman na terra de Natalia aí. Que é Natalia? Unha seguidora miña aí. Natalia. Sí, porque creo que me fixo esa pregunta e... Aí está, ves, sí. Santiago ou Burela? Porque non estuve outra vez máis en Burela, que se non Burela, así te lo digo. É que está aí Sarai aí. Bueno, Geyser, esta pregunta me la tiña aquí. Limpas o cu de pé ou sentado? Claro, depende da situación, ¿no? Depende de si tens que huir despois, de si ¿no? Xa te entendo, xa sei por onde vas. Todo viene de algo y va hacia algún sitio. Entonces yo creo que debería ser un rollo circunstancial, ¿no? Esta pregunta teño eu aquí sempre para todos os invitados e tal. Moitas veces non me acordo de preguntar, pero bueno. Crees que podo meter unha planeadora de 6 metros de eslora na praia das Catedrales? Ni puta idea, non son ingeniero, verdad, tío? Pero molaba sabelo, Pues non, é feo, verdad. ¿Para que quieres saber eso, jaja? Pon, amigo, jaja, saludos. Depende quen pilote, di aí un tipo. Chorizos... Hostia, tío. Chorizos destes de pulmón chunguísimo ou unha boa nocilla de toda a vida? Hombre. Nuno internet diche isto. Nuno en internet. Hombre. Para merendar, Nutella. Para todo lo demás, Mastercard. Os chourizos dos lixeiros, os que lle chama a miña abuela. Tío, o chourizo de por si xa non é lixeiro, tío. Un bo chourizo da casa, o sea... Sí, eso sí, o que pasa que a miña abuela di, pois hai chourizos e hai chourizos dos lixeiros. Os lixeiros son eses que teñen, pois eso, todas as carnes muertas dos pulmóns e todo ese rollo. Grande. Que regore e suena así a boa de movida, pero está riquísimo. Están de puta madre, tío, están de puta madre. Aquí, claro, derivando do tema do chourizo da nocilla, probaches o bocadillo de chourizo ou revilla con nocilla? No. Ves, eu para eso son tradicional. Non o probes.
No. Non te perdes nada. Eu, de feito, o meu compañeiro de piso, cando estaba estudiando na carreira, estaba en Lugo, o tipo colleu pan Bimbo, tirou nocilla, vexo un tal nocilla e dixen que hostia faz, tío. E non estaba nin fumado, nin borracho, nin hostia. Estaba sereno, eran as 6 da tarde, e dixen, amigo, estás ben? ¿Para qué haces eso, hombre? Sí, xa, tío. Por qué? ¿Haces eso, hombre? Por qué? Ti crees que os Teletubbies eran homosexuais? Que sei, xa eran rollos de chavales. Eu creo que esas edades non hai nin sexualidade desarrollada. Bueno, que sei, non son, sabes? Pai. Eu creo que eso... Pejoulle unha volta, correcto. Sexuales como Los Ángeles. Ai. Eres máis de ir de verbenas ou de ir ao pubs? Bueno, depende. Todo un poquito, joder, que en todos os sitios se pasa moi guai. A verdade é que cada vez máis o rollo así diurno mola bastante. Que pasa? Que te lo que facer ahora mismo diurnamente pola puta mierda esta, pois non mola. No. Pero bueno, todo. A mí me gusta todo, sí. Móveste polo mundo do orquesteo? Non moito. Pois si vas as orquestas e jun así e tal. Sí, vou e tal, pero bueno, tampouco é a miña pasión ni... Que me mola, e que paso de puta madre e teño disfrutado a todo o que me dá o corpo, pero bueno. Cal foi a falcatruada que fixeches de pequeno a máis jodida na que dixeches, hostia, esta vez lieina, tío? Que te Bueno, isto vai moi gracia porque unha vez no instituto fomos aí unha excursión moi lejos e un colega e outro, o sea, un colega e máis eu tuvemos que volver na mitad porque nos portamos un pouco mal. Que hostia fixeches, tío? Nada, cosas de niños. Entonces nada, tuvemos que volver o chaval este máis eu desde un pueblo ali de Huesca ou de non sei onde. Hostia, de Huesca! Empalmando autobuses ali e claro, o chaval e este máis eu pues, con 14 ou 15 anos, sabes? E os profesores meteronos ali en plan, venga, pa casa, me cago en Dios, e nos e adas tal. E nada, despois pues a mí me castigaran sin salir los viernes por las tardes y cosas así. Y bueno, todo con más magia y misterio que alguna vez cuando publicas miñas memorias escribiré y tal, pero... Estou deseando saber que hostia liaches. No, nada estratosférico, pero bueno. Porque te manden desde a Quinta Virgen pa casa, me cago na puta, tío. Pero era de risa, joder. O sea, son un chaval, non son aí un puto gañán, Que xa, pero que puenteaches o autobús ou... Joder. Bonitas, friendly, yo que sé. De risas, o que pasa que hai peña que non se ríe con eso, pero bueno. Vamos a deixar logo aí no misterio. Joder. Bueno, porque claro, esta pregunta xa está fora, out of context. Que prefieres, o cheiro a marea baixa ou o purín recién botado? A marea baixa, creo, tío. O sea, que o purín, ojo, Que purín, cuidadito, Ese... non sale a roupa, Que técnica usas para cando vas a mexar e estás teso? Bueno, a ver, hai multitud de técnicas. Que... Eso é así, podes facer a do ángulo en 90 grados. Podes facer a de mexar desde a cama. O de mexar desde a cama é un pouco complicado, pero bueno. Desde a cama era unha exageración, eran pues, tío, 3 metros atrás. E que se vas testeando. No, digo, claro, que o básico é apoiarte na parede. Claro, ese era 90 grados. Claro, 90 grados, claro. É claro que di Gasser di palanca. Bueno, despois hai outra que me parece un pouco máis gimnástica e arriesgada, pero supoño que será facendo pino. De puta. Pero bueno, eso deixamos xa os breakdancers ou
Os gimnasio. La tiñita del break, que envíen historias ahí a arroba ortiga.ortiga.ortiga de cómo te las ingenias tú para hacer tus primeras micciones matutinas, vale? Aí estamos, aí está. A ver cantos salen como facendo pino, eh? Hostia, tío, estou deseando, por favor, pásame eso, se che mandan. Sorteo una camiseta entre toda la peña que mande esos vídeos, vale? E eu censuros aí que se me dá de puta madre no rollo de Instagram e sorteo unha camisa e un disco. Hostia. E unha camiseta e un disco. Venga. Breakers. Mandar, breakers. Está que lo tiramos. Se hai algún puto breaker aquí no chat, por favor, queremos ver como... Breaker ou que queira, Home, sí, home, eu que se anime a facer eso. Ou que teña un pipí, pero bueno. Que teña un pipí, bueno, sí, un pipí, a ver... Queremos que Ortiga volva a facer Ortinder. Eran risas, Hostia, hasta pensei facer eu aquí un... No me joder, lo tengo registrado, Hostia, bueno, pues eu ia facer aquí un... Porque a ver se surgiu o amor, tío. Que caerá toda la furia de las GAE sobre vosotros, Bueno, pues si cambio o nombre. No, porque yo tengo registrado muchos niveles. No, que ya sabía yo que iba a ese é o típico que cando había un pub que se chamaba Buda, vías Buda, escrito Buda, despois Buda con H no medio, Buda con H ao final, Buda con... Claro, eso es, o sea, no, o típico. Pero esto no, porque están todos... Aquí botan de menos eso, botan de menos. Bueno, non vos preocupedes que xa nos van a volver a confinar en breves. Vamos a facer o Tinder. Mareas vivas ou pratos combinados? Buah, platos combinados, pero bajuísimos. De puta madre. Crees que Ernesto Chao foi o que mellor lle pasou a Gil? Mira, de Boyanca, mazo de veces teñamos posto os capítulos que había en YouTube de platos combinados no rollo do coche, sabes, que nin os podemos ir vendo, pero solo cos putos diálogos e os rollos, eran as risas terribles. Eu tuve unha época que de feito hai unha página que se chama Os Arquivos da Meiga, non sei se sigue existindo, no que estaban todos os capítulos aí. Sí. Eu baixei, nos teños un disco duro, que non estaban casi todos, porque nos tiñan subidos todos. Existe, ainda existe. Tío, si, vaite mirar e baixos, sabes? É a puta hostia, tío. Tuve unha época na que me vía os capítulos para dormir, sabes? O sea, poñíamos... Religión. Tío, era puta jefa. Maicar ou TNT? Buf, ni uno ni el otro. No, eso para mí... A mí non se me verá aí, ya te lo digo, Cara. Eu a primeira vez que entrei no Maicar... fixaronme falta luces para desplazarme polo local. A verdade que é como entrar en Mordor 2.0. Sí. Unha vez entrei no Maicar, din así unha volta, tal, pedi unha birra, a primeira vez que fui, e dixen, non volvo aquí na puta vida, e non volví. É o jodido que sí que volví. Eu fui unha vez sola e dixen, nunca máis, chaval, e non volví, tío. Sí, aquí estou me acordando de cada historia aí dentro. É verdade que é verdade. Bueno, pois xentiña. Aquí te vamos a Ortiga. De feito, espera que che teño ainda outra pregunta antes de que te vayas. Se tedes outra pregunta máis, que estamos acabando. Se tedes algunha pregunta máis, aproveitade que este é o puto momento, vale? Última ronda de preguntas. A última rondísima. Canto tempo levas sin facer un perfecto no baño? Pois non demasiado, Eu creo que en 2021 xa fixen. Hostia, Empezaste o ano fuerte, lojo, Bueno, de puta madre,
Sí, sí, además que ao principio de ano sempre hai un tránsito digestivo aí complicado, tal. Pero no, para ti non hai. Vou zafando. Me va guai. Que tal as navidades, va? Buah, de puta madre, estuve en confinado e tal, pero bueno, Hostia, que de verdad, putada. sí. Tuve un contacto aí con un positivo e dixen, bueno, pois teño que estar 4 días á sombra. Eu estuve ao límite. Ao límite tamén. Pero bueno, todo risas, chavales. Jaja, Estoy lol. negativo, eu polo menos. Aí estamos. O caso a ter salud. Exactamente. A cena de fin de ano. Bueno, pois Xentiña, moitísimas gracias. Eso, Chichu, Ortiga. Moitísimas gracias de novo por aceptar esta invitación, que estás perdendo aquí o tempo comigo, tío. Podías estar facendo cousas mellores e máis productivas que estar aquí. Unha experiencia maravillosa. Pois eu sempre deixo que acabe aí un invitado que diga, que se despida desta xente. Tranquilos que eu ainda non marcho, pero aí Ortiga vai se despedir de vos. Adiante. Bueno, queridos internet videntes, gracias por, pues bueno, reunirse aquí bajo estas pantallas una noche de sábado de toque de queda e non sei, seguir véndolle os streamings ao meu amigo Gabi, seguir escoitando a miña musiquita, que Eso. os juro por Dios que en breve saco alguna canción e nada, ser felices, comprar local e ser buenos chavales, Así ¿no? me gusta, vaya consellos, tío. Sí, Cando saques as novas canciones, mazo e mazo. cando saques as novas cancións, dasme permiso para poñelas aquí. Eu sí. Non sei despois todo el engranaje de la industria del non sei que, eso xa eu xa non me meto nada. Pero Eso xa con que teñas que falar e tal. Eu sei por mí, sí. para darche promo, basicamente. Sí, sí, eu de puta madre. Aparte, para min eso é... Por eso. Digo, jova, pois hai peña que di, vou facer un rollo e faime ilusión poñer esta canción. Eu digo, joder, que bonito, dale. Despois que non sei quen non quere, non entendo, pero Pois- acato, creo. Pois, Bueno, non sei, pois que, eu nesas cousas non me meto. Eu fago a canción e se che mola, pois xa. correcto, pois que xa apañarei eu co engranaje lá. Sí. Bueno, pois un placer, tío, en serio, moitísimo. De verdad, por invitarme, tío. Un bicazo, tío. Un bico, que vaya guai. Veña, chao. Vemos pronto, chao. Chao. Bueno, Xentiña, Ortiga.